Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, son as 12 é que xusto o que o minuteiro teño borroso, pero pasan os minutos. Estamos, como sempre, disfrutando dun novo día. Por qué? Porque por fin é luns, amigas! Sí, luns de novo. Ai, que ben, luns, que día hoxe? Hoxe estreamos mes 5 de outubro. Estamos tamén pendentes dunha resolución porque xusto a pasada semana, cando rematamos o programa, pechábamos no noso Twitter a primeira das enquisas das preguntas mutantes. A pregunta, por se alguén se está incorporando hoxe ao noso programa, era cal era a mellor interpretación do pelo de Nicolas Cage. Iso que lanzamos grazas ao noso flamante director de contidos. Bueno, flamante, foi no primeiro programa, xa leva 4, que sei que conozco. Fran Rodríguez, hoxe fixeronche boicot ou non? Todavía non falei, non sei. Moi ben, sí. Podes subirlle un pouquiño se queres, pero un pouquiño, dalle para arriba. A ver, falanos. A ver, sí, hola. Bueno, sí, escoitamos, sí. escoitamos. Moito mellor. Que ben. Bueno, hoxe non che imos facer boicot en principio, porque é o que facemos nos primeiros programas. Porque é o director de contidos, non? Claro. Non vamos a facer boicot, si de repente di que... Podería despedirme ata min, o mellor. Entendes? Entón tampouco vou... Bueno, ti eres o CEO, non eres o CEO de... Sí, e ti es o meu mar. Bueno, imos centrarnos. Digo que lanzamos a pregunta, había 4 opcións que ademais dispuxemos entre Pepe Capelán, Fernando RQR, un servidor e Marta Doviro. As opcións eran Family Man, Conner, que lembre, Feitizo de Lúa e Superman inédita de Tim Burton, no que o papel que facía o pelo de Nicolas Cage era acaracolado. Bueno, moi bonito, non? Vou vos dicir como quedaron as votacións despois desa semana. Ante notario. Que intriga. Cun 9,8%, non estou en absoluto de acordo con esta votación popular, pero a democracia así hai que acatala. Family Man, sei que era a interpretación máis... digamos, conservadora. Máis estándar, sí. No, era máis, sí. máis estática. A seica do pelo de Nicolas Cage non gustou moito. Bueno, pois sí, unha cousa máis... Infravalórase moito o papel que fai tamén aquí, porque non é fácil facer de persoa normal, non? Sendo Nicolas Cage non é doado. Sendo Nicolas Cage non é doado. O sea, sabemos a tendencia que el ten, bueno, a pasarse un pouquiño dos límites interpretativos que marca o bo gusto. Pero bueno, é outro debate. Ainda podemos afondar niso porque quedan 3 películas. Do pelo, sí. Claro, do pelo. Sempre. Logo temos cun 16,1%, se xa pouco, Feitizo de Lúa, seica o loiro platino ao pelo de Nicolas Cage, polo que sexa, non lle senta ben. É un papel que non acabou de coller ben o brilo, non? No, porque os reflexos. El xa ten esta cara longa de tristón, entón o pelo loiro faille como máis cara, non? O sea, sí, se cabe. Sí, que espalda. Pode ser. Logo está cun 25,8%, dicir, un cuarto dos votos, o Superman de Tim Burton. Vaya. Que para ser inédita non sair en ningures acadou un bo resultado porque a segunda película vai votada, pero segundo a audiencia do como que non, que isto tamén dá un termómetro de como é a nosa audiencia, a mellor interpretación do pelo de Nicolas Cage é Conner, Convictos do Aire, pero eu creo que un 48,4%, un aplauso para Conner. Bravo. Nunca suficientemente recoñecido ese papel do pelo de Nicolas Cage. Parabéns a Michael Bay tamén polo galardón. Parabéns a Michael Bay. Claro, a ver, que era un papel con esa tapa de calamares na cabeza que leva. Era o polvo feito... É moi atractivo o ollo. Sí, bueno, sí, xa, vale, é un pouco pelo de Viggo Mortensen no Señor dos Anéis, non? Sí. Ese pelo graxento, non? Que o pelo lle supón estar todo aí engraxado. A ver, gustou moito, eu penso tamén pola de veces que se repetiu na televisión. O mellor é porque a xente é a película de Nicolas Cage que ten máis presente, con Convictos do Aire. Pero aparte tiña aí un gran secundario o que fai como de Aníbal. Sí. Ese pelo é bo secundario tamén. Que non acaba de culminar, como unha
amenaza toda a película, vai pasar algo, e logo non pasa nada, é unha cousa como... Bueno, e quedou no tinteiro, que ninguén a dixemos, pero sí que foi comentada, Face Off. Face Off. Que era a interpretación do pelo de Nicolas Cage, interpretaba o pelo de Nicolas Cage e o pelo de John Travolta. Sí, cuidado, Cousa farto difícil. Iso moi difícil. Iso, bueno, eu creo que pode quedar para calquera outro día o de John Travolta. Sí, a min, por certo, hai xente que hai ointes que dixeron que ameazaron con que non nos metamos neste programa con John Travolta. E claro, se a nos din que non nos metamos con John Travolta, que vai a pasar? Claro, que vai a pasar. É certo que estamos recibindo ameazas certo. Falar de John Travolta, cousa, non sei se será cienciología, bueno, non sei como será a cousa, pero estamos recibindo amenazas, pero falaremos de John Travolta, falaremos do seu pelo, falaremos da súa carreira, que é claramente ascendente. Sen dúbida. Sí, desde Gris vai para todo para diante. No, que aparte, o malo de John Travolta que, inda que se enfade, non sabe se está enfadado. Porque está tan estirado, non sabe se está enfadado, se está... Bueno, é outro concepto. Sí, é un pouco como Alaska, que para marcar a expresión ten que pintar as cellas, non? Ben, bueno, pois despois de enemistarnos non solamente coa xente da cinematografía internacional, senón tamén patria, pois imos se me deixades levamos 6 minutos de programa e aínda non empezamos, Esta era como unha introducción, pero xa como agora construímos este plató, que os que escoitan pola radio non saben, pero os que ven polo vídeo podcast ven que fixemos unha réplica exacta, e que ademais é unha réplica exacta do salón da miña casa, que fixemos en todo cartón pluma, pero non falta ningún detalle. No, nada, teño fotos ata miña muller está pasando a túa familia por detrás, Sí, de cando en vez, bueno, por darlle son actores, son figurantes con sen frase. Que era un holograma. No, está pasando que de vez en cando pues está hai unha cantidade de cartos aquí metida. Bueno, imos dicir que hoxe, porque hai xente que non o sabe aínda porque acabamos de entrar no día, hoxe día 5 de outubro de 2020, este ano tan precioso que nos está tocando a vivir, pero o 5 de outubro de 1658, é dicir, no século 1658, nace María de Módena, raíña consorte inglesa, que en principio é unha efeméride como outra calquera ata que chega a análise de Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo, Pini! ¡Bravo! ¡Grande, Pini! ¡Das igual! ¡Kingston! ¿Qué tal, Carlos? Recogido tu rebaño, que nuevas me traéis? Que dicía a Panxoliña en castelán. Pois María de Módena foi tamén, como sabedes, inventou o vinagre de Módena. Sí, señor. Polo nome, non? Exacto. E ademais, ela era a reina consorte, pero nós non somos de Monforte. A sección de Pini. Bravo, Pini, bravo, Pini. La señor de Pini, igual. Vale, ven. Que quiebro lle meteu No, aí. non, é que hai que dicirle a audiencia, hai que dicirle a audiencia que cando estábamos fora de micro estaba moi atinado e gastou todos antes. Non pasa nada. No, pero que ninguén contaba con ese quiebro, ¿no? Con ese, non, todo o mundo pensaba no de Módena. Pero logo non, pero bueno, pero sempre sorprende. Pini sempre sorprende. Por certo, hai que dicirle a audiencia que hoxe temos connosco a grandísima Lucía Rodríguez e ademais temos que ver unha novidade importantísima na sección de Fernando RQR que bueno, solamente con dicir isto a xente xa está desexando que chegue. E falaremos de moitas cousas, como por exemplo ofertas de emprego de cervexa, todo isto e moito máis no ¿Cómo que non? Aí estamos, no como que non moita xente agora mesmo está pedindo cita para o otorrino-naringólogo despois do berro de Fran Rodríguez do micrófono. Claro, que é novo na radio e non se dá conta que se un berra hai que apartarse. Isto pasoulle moito na súa época a Fernando RQR, cuidado, que ao principio tamén berraba todo para o micro, bueno, en fin. Por certo, Fernando, lembra a Limoches. Alimoches, vou a estar moi atento a túa sección. Vas flipar hoxe. Antes de comezar a sección hai que dicir que teño que compartir con vos unha oferta de emprego. Ostras. Isto é real, unha oferta de emprego que vin este mes pola internet
que di o seguinte, unha cervexeira, unha fábrica de cervexas, unha empresa que se dedica a isto, ofrece emprego por 42.000 euros, o ano por viaxar, fotografar e beber cervexa gratis. Isto é real, De feito, era unha oferta de emprego que estivo aberta ata o pasado mércores, foi 30 de setembro, non? Pois ata o pasado mércores. A empresa de cervexas Michelob Ultra pode cumprir os teus soños, seres un apaixonado da cervexa. Sí. Seguro que o que máis te chama a atención do traballo son as palabras cervexa gratis. Sí. Pero esta oferta é interesante por moitos outros motivos. Esta marca pertence á compañía Anheuser-Busch. Anheuser é unha compañía, unha das compañías cervexeiras máis importantes do mundo, con base en San Luis, Missouri, e o que está buscando a marca, o posto, é un CEO, pero non é un Chief Executive Officer, que habitualmente é o que senón que é un Chief Exploration Officer, é dicir, un xefe de exploración. Bueno, a mí parece moi interesante porque tivemos a sorte de contactar co señor que deixaba o posto. Porque claro, se hai unha oferta de emprega, deixaba vacante. Claro, deixaba unha vacante, creo, non sabemos moi ben se por prexubilación. Estamos a piques, creo que está Pini a piques de contactar con el, porque nos escoita ao outro lado do fío telefónico o anterior Chief Explanation Officer, que acaba de prexubilarse, segundo nos din da empresa. Falamos co Dr. Livingston. Dr. Livingston, sí, supoño que supón ben, porque o seu nome... Non, digo que supoño é por parte de nai. Apelido materno. Livingston é apelido paterno, e doutor é o nome de pila. Vale. Doutor nome de pila. Entón, vale, doutor... Sí, como a dinastía Tudor. Correcto. Entón, como quere que o chame, señor Livingston? Pode chamarme Nené. Nené na casa todos me chaman Nené. Vale. E teño 59 anos, imagínese. Pero como fun un pequeno de 3 irmáns, xa, pois quedoume o de Nené, aí andamos con 59 anos e que a chamarme Nené, que... Home, os primeiros 50 anos da miña vida repateoume, pero agora xa o dei por perdido e que ata vostedes xa da prensa pode chamarme Nené. Bueno, chamarnos Nené. Está vostede en San Luis. Sí, señor, como pode apreciar polo meu acento, completamente de Missouri. De Missouri. Aquí ven a frase desta cidade, supoño que saben, ven a frase de máis bonito cun San Luis. Missouri. Correcto, é unha frase típica deste estado de Missouri. Bueno, despois disto chamamos pola oferta de emprego que remataba o pasado mércores, na que se buscaba un explorador xefe que se dedicase a viaxar e a probar. Sí, señor, iso era o que facía eu, justamente. Era vostede, claro. Ben. Chama o explorar, chama o chuzarse como un mono. Agora, que o de explorar, hai que dicir que me ven de familia, o dediqueime a iso porque isto ven nos meus xenes. O meu pai era vasco. Seu pai era de Euskadi, concretamente. Non, vasco, non, era Vasco Núñez de Balboa. De nome de pila. Vasco Núñez de Balboa Livingston. Así todos xuntos. Vasco Núñez de Balboa viña todos xuntos, sabes? Moi ben, sí. Pois yo nome o meu avo porque nada máis nacer veulle cara de explorador. Ben. Con 10 minutos que tiña. E dixo, pégalle perfectamente. Pégalle non lle dixo o médico. O médico pegoulle igualmente. El dixo pégalle o nome, a ver se me entenden. Sí. Vasco Núñez de Balboa, todo xunto. Non lle cabe no DNI. Xa. Bueno, e a miña nai tamén se dedicou moito a exploración, De feito fixo carreira na profesión. Supoño que a coñecerá porque é mundialmente coñecida. Non sei, polo nome o mellor sí que... Dora, sí. Dora exploradora tamén. Dora exploradora. Traballou moito con monos, como a outra. Pero esta traballou cun, a miña nai concretamente cun que levaba botas. Sí. Pero despois duns anos de exploración chamou a fin a súa carreira de exploradora e montou unha tenda de mochilas. Moi ben, bueno, a miña nai. Dora exploradora. Dora exploradora. Botas sí, Dora la exploradora, unha canción que tiñan cando comezaron a explorar. Pois é unha canción que tiñan. Sí, imos centrarnos no da oferta de emprego que non nos queda tempo. Vostede por que deixou o posto? Prexubilación? Estaba canso? Despido improcedente? Cal foi o motivo? Pois transaminasas altas. Que me conta? Quero non parar, Vostede, eu podo contarlo, pero vostede non o cree. Non. Era que se unha ronda, que se pago eu, que agora que ti pagaches unha, pois xa pago eu outra... A tombos saindo dos bares deses paraxes maravillosos. Bueno, como despois tiña que facer fotos das paisaxes,
saianme movidas. Porque, Claro. imagínate o estado no que estaba, veña a beber, todo gratis, Era un traballo moi escravo, moi escravo. Sí. Nun momento dado un pode pensar que viaxar por aí, tomar cervexa gratis, visitar espectaculares paraxes naturais é un traballo dado, pero en realidade era un chollazo, bueno. Xa. Estou pensando que o que tiña mal despois de tantos anos de traballo, Sí. o que fixen é un mal era o esquema, porque a mellor era preferible primeiro sacar as fotos Xa. e despois tomar as cervexas. Pois claro, xa me saían as fotos movidas. Claro, Bueno. pero un curro bo, Nene, imos ter que deixalo aquí porque temos aínda máis programa. Lucía Rodríguez, de todo, grazas por atendernos e a desfrutar da xubilación. Que Estou pensando que o mellor precipiteime co da xubilación, porque agora o das cervexas xa non o podo meter como dietas. Que Vaya. en sí mesmo é algo completamente irónico, porque unha dieta de cervexas, Sí. pois non ten moito non, porque para adelgazar non pode ser, Xa. pero Bueno, eu creo que teño o peche perfecto desta entrevista. Pois adiante, porque para pechar estamos xa. Se quere vostede, adiante. Dora, exploradora. Sí, bueno, Dora. sí, grazas, moi amable. Mochila. Esta fixerona cando abriron a tenda. Sí, Veña, moi boas de noches. jingle, moitas grazas, doutor Livingstone de Gama. Ben, bueno, cousas que están acontecendo no mundo, pero a oferta creo que xa está pechada. Non sabemos se algún ou algunha será o mellor temos alguén en Galicia, por certo, que é a agraciada ou agraciado deste posto de traballo que En conseguiu Galicia Cacadou. expertos en cervexa somos. Home, por iso hai bastantes, entre artesanais e tal. Bueno, eu creo que podía darlle perfectamente. Non sei, a ver como queda o conto. Agora temos que pasar a outra cousa, porque temos a sorte de que hoxe visita o noso salón, que é unha cousa como... Síntome moi como Vertigos Borne. Ou como Jesús ¿Sabes? Puente, cando Sí. decía aquelo de señora, salsa, Bueno, todos para os que teñan unha idade, porque hai outra xente que non nos lembrará isto, pero para os que teñan xa 30 e moitos, sí que o mellor pode... Sí, damos unha idea das idades nas que nos movemos. No, eu aprendo moitísimo neste programa. Sí, aprendes moito, ¿no? Jesús Puente tiña un programazo que era Su media naranja, botábano nos comezos de Telecinco RQR. Eran 3 matrimonios que ian concursar e había dúas roldas. Unha na que marchaban as mulleres e quedaban os homes e facíanlles preguntas e logo volvían elas a ver se coincidía o que preguntaban anteriormente co que respondían elas e despois viceversa. Pero eso levase ahora tamén. Sí, pero sí, é outro concepto. Bueno, pero non máis darky, pero si me acórdome, lembrome daquelo de señores al jardín. E hai unha parte que dame pena por Lucía Rodríguez porque está agardando. Espera, seguimos falando disto, pero voulle dar a benvida a nosa convidada de hoxe, que, bueno, logo seguimos falando de Su media naranja, pero ti non te preocupes, séntate como na túa casa. Un aplauso forte para Lucía Rodríguez. Lucía Rodríguez, amigos. Ai, moitísimas grazas. Bueno, a ver, es que espera, xusto agora deixaron de funcionar os cascos, non pasa nada, xa me funcionarán. Lucía, como estamos? Moi ben. Que ben. Colle, ponte cómoda, Vou coller aquí, vale. Ponte cómoda, agora seguimos falando de Su media naranja. Que maravilla. Mira que ben estás. Estoy tranquila. Non trouxeches, que ia dicircho. Que non trouxe. Trae pantuflas ou algo. Pois son cómodas igual, Non sería a primeira vez que te vexo con pantufla. É verdade. Agora falamos disto, descubrimos os segredos da televisión. Okay, pero digo que antes de que comece a falar contigo, permíteme, non é, sabes que Su media naranja. Sí, recibimos de que hai como uns séculos escuros, non, na literatura, pois Su media naranja ten unha parte escura que cando Jesús Puente marchou para presentar Lo que necesitas es amor, e resulta que entrou a sustituílo Tate Montoya. Que era Tate. Efectivamente. Dixeron, hai que buscar un presentador, pois non sei quen pode ser. Dixo alguén, Tate, veña, pois ese. E Tate Montoya, que era un cantante que supoño, a verdade que non sei se aquí vou meter nun lameiro porque non sei se eu agardo que viva. Tate Montoya, por favor, se me podedes confirmar que están agora rapaces de Silicon Valley mirando ali. Sí, vale, se pode ser por saber, basicamente. Pois Tate Montoya que cantaba mi bandoneón. Bueno, mas ten boa rima, había moito cachondeo. En fin, pois logo Tate Montoya entrou, pero non tivo tanto éxito. Tate Montoya, ai, Tate, que ten un yate. Sí, xa. Bueno, imos falar con Lucía Rodríguez porque vai
subir ao conto. Lucía, benvida, por certo, como Moitas estamos? grazas, encantada. Que guai, bueno, pois nada, queríamos contar contigo porque como estiveches con nós, máis menos, eu creo que por estas alturas do ano pasado, máis menos. Hai un ano xa. Sí, Mi madriña, pois pode ser. Pode ser, máis menos, eu creo que era outubro, sei que a finais de outubro, pero por aí andábamos na Gulet. Ao que Sí. mandamos un biquiño. recordo grande. Dicía o das pantuflas, porque, Sí. a ver, non sei se se pode contar. Como non se vai poder... Claro. Pódese contar todo aquí. Claro, é que a xente non sabe, non? Eu teño visto, por casualidade, porque coincidimos traballando algunha que outra vez. Algúnha vez. E teño visto a Lucía Rodríguez con pantuflas, Sí. que é maravilloso porque é a cara B da tele. Contanos, por favor, por que a xente pode imaginarse a Lucía Rodríguez con pantuflas? Pero pantuflas de pelito, que Sí. teñen que ir quentiños os pés. Eso é importante. Pois por qué? Porque o mellor cada sábado no que nos pille revolando, pois claro, son unhas cuantas horas, hai que ensayar, hai que comer, e o mellor pois, xa estás maquillando das 11 da mañán, entón pois poño as pantuflas para ir cómoda, e xa os tacóns, que hai que aguantalos 3 horas, pois xa os por aí cando queden 5 minutiños para empezar. Que foi onte mesmo. Vémonos por con pantuflas. Claro, onte mesmo tivemos que nos pille revolando, Sí. que todos os sábados Sí, sí, na sí. Televisión de Galicia Polas contas tardes. 3:30, 4 3:30, menos 4 menos cuarto, por cuarto. aí. Sí. Que tal? Porque pasaches ademais, a última vez que viñeches estabas en aquí Galicia. Sí. Non mudaches de faixa horaria Non, de sigo emisión. sábados abonada e toda a tarde. Que tal foi o cambio? Contanos, como viviches o paso dun formato a outro? Contanos un pouco, como foi? Pois, mira, a verdade é que ao principio de todo, sobre todo porque seguía habendo música e demais, o que máis botaba de menos, home, por suposto, os meus compañeiros, lóxicamente, pero subime un equipo maravilloso, pero que digo que aínda a día de hoxe, despois de votar xa un tempo, boto de menos é o público. Iso é o que máis se nota, que non tes esa interacción, verlle as caras, as reaccións da xente, como é un programa que tamén contén música, normalmente o público é cando pasa ben ou bota un baile ou que sexa, e nese caso, pois claro, nós non temos, Sí pero que as votamos. circunstancias é o que toca. Bueno, iso pasa unos a nós tamén, o sea, o de contar con público e non contar, Sí. nós que tiñamos co público, que é unha cousa rara nos programas de radio, pero que nos tiñamos tamén ese sinal. No, aparte nos tiñamos como cada programa unhas 150.000 persoas. Home, chegamos ter 173.215 Sí. contando, iso sí, con xente que traballaba no programa, Sí, quer sí, decir, sí. no, Pero- No, a xente claro, da Bulete e tal, pero... Sí, con xente, con camareiros e todo, pero sí, o que pasa é que sabíamos como se chama, dividirnos, non, como espallalos. espallalos moi ben. Agora non podemos espallalos tanto, pero sí que se notou, non? É o que Sí. menos botas de menos. Claro, Bueno, pues- é pasar de exterior a interior, non? A Tamén ver, foi eso un eu cambio. agradezco un pouco, sobre todo ahora que empeza ahora que empeza a chover, bueno, todo o verán que fixo calor e demais. Eso é unha parte pues, que conlevaba a ir por aí, facer kilómetros. Bueno, foron 6 anos antes de pasar a que nos pille revolando, foron 6 anos de aquí Galicia. 6 anos de aquí Galicia. Sí. Buah, que cuidado, Non, mira, falei con meu compañero Juan Fuentes hai uns días, hai 3 ou 5 días. Vai estar por aquí connosco, por certo, Sí. dentro de moi... Sí, falamos Home, claro. dentro de moi pouco, vai estar dentro dun meseciño ou así, contaremos con él. Pois ainda falábamos e dicíame, Lu, a ti pareceche máis tempo ou menos? Digo, pois a min pareceme que foron moitísimo menos tempo. Pasáronsenos voando. Porque os aparte anos. era seguido, quero dicir, non parabades. Nunca parábamos, non. 24/7, non? A todo o tempo. Os sábados aí estábamos, chover a nevara ou incluso cando comezou o confinamento, o estado de alarma, que foi a época a partir de marzo, abril, maio, eses 3 meses estivemos adaptando o programa como lóxico, en vez de facelo pois na rúa, estábamos en balcóns, Sí. retransmitindo en directo os aplausos das 8. Bueno, e tratamos de adaptar o programa, que era festivo, música tradicional, orquestras, pois evidentemente eso non se podía facer, e, bueno, adaptalo a nova situación e falando de actualidade. Iso foi rarísimo, non? Eso foi un cambio que eu, vamos, non daba crédito. Pero tamén chegou a cousa, vivir en cada cidade na que estábamos. Cando saía xente aos balcóns e aplaudía, que eso sempre vivíamos todos desde a casa, Sí. Era algo que sábado tras sábado seguía emocionando moito. Qué guai. Esa época vivila aí e tratar de narrala en directo, que me tocaba normalmente ir narrando e vendo cada un dos puntos de directo e as reaccións da xente, para mí foi unha experiencia moi bonita. Cando chegaches? Outro día estábamos falando ti máis eu de cando chegaras aquí e claro, estabas Sí. dicindo que
claro, empezaches na TVG, Na Galega. En 2013. En 2013 xa. En setembro de 2013. Que era aquel programa que era de desexos, pero non me Desexos cumpridos. que no, chamábase. A ver, é que eu non teño documentación, vai todo aquí, vai todo na cabeza. Era como Jesús Puente Era tamén. bueno, mellorando ao presente, Como pa que Isabel non- Gemio. Era, sí, de feito... mellorando o presente tamén. Me llora moitísimo. Por iso, por favor. É moi curioso. Para min era un referente, porque aparte, cando empecé Desexos Cumpridos na Galega, de feito foi a primeira vez que traballara en Galicia, eu nunca traballara aquí, foi esa fortuna, e o referente que tiña en formato, porque era un formato de cumprir desexos, de darlle sorpresas a xente, de reencontros de familias que ao mellor vivían uns en Latinoamérica e volvían. Entón era un pouco Isabel Gemio. Decía, bueno, vai ser un pouco así, cercanía coa xente, e eu, claro, imagínate, ao principio de todo, nerviosísima porque nunca fixera nada desto, pero bueno, foi un programa que teño moi bons recordos e emoción todos os días. E despois de aí, onde Sí. pasaches? Despois dese programa pasei a aquí Galicia, Ah, xa pasaron foi, non? 2 ou 3 meses polo medio. Vale. Pero bueno, polo medio pois tuve a sorte tamén de facer algunha gala de fin de ano, que foi moi especial. Que Foi de 2013 a 2014 ese fin de ano. Que tal Justamente. iso de facer unha... Porque nunca vez que facemos unha gala de fin de ano, cuidado. Sí, sí. Mira, se fix... A última, cuidado. cuidado, a última, cuidado. De feito, mira, se queres, estás convidada. A fin de ano. Se facemos fin de ano, bueno, estamos ás pensas do que pase, como todos. Se facemos fin de ano, non sabes Pero unha cousa, o fin de ano que facemos. eu comprometínme a este fin de ano, se estaba na miña casa, pasalo en pixama. Entón teño que vir en pixama. Mira, é máis, é que podemos que estamos facer todos en que pijama. todos en Pijama. pijama, todos en pantuflas pijama. E pantuflas, eso sempre. Vale, xa está. Pois se facemos Vale. este ano especial de fin de ano, Todos. todos os convidados Todos, e todo o no, pero equipo, e os do equipo, e os do en equipo, pijama. todos en Todos en pijama, pijama. pareceme ben. Feito. Mira, Carlos, perdón, sabes, Sí. Tate non vai poder vir, tate- Non, porque casualmente Tate non o chames porque ou está moi chámalo mal. por unha ouija moi boa ou fora de un lugar. chungo. A ver, eu non me quería poñer cincento, pero resulta que foi no 2013, casualmente, cando Tate Sí. xa, bueno, pois nada, Cando pero Tate- bueno, pois O fin de ano de Tate xa foi. Cando Pois facemos Tate o que Quedou dormidiño. colleu o petate. vale, vale. Bueno, a ver, non o sabía, non era coñecedor, o sinto moito. Bueno, pues, Bueno. Dedicamos unha este aperta programa a de aquí. Tate Montoya. Era por meter un dato macabro. Vale, sí, no, pero que pasa? Bueno, imos seguir co programa. Vaya. Pero Sí. agora estás bueno, vas a estar conosco unhas semaniñas, vale? Tamén Sí, lle sí, tamén lle podes encantada. preguntar por cando traballamos xuntos. Dous veráns aí moi vos, Ai, que ben o Ai, pasamos, reportero buenismos. mochileiro. Home, por favor. Claro, non, espera, No, que aquí vou... Galicia Tour e adiviña que ven esta Aparte, tarde. tamén hai que contar unha cousa. Eu sei que hai alguén aquí que estivo na miña cama. É verdad? Uy. Sí, é ver, sí. Sí. Ah, sí, o sea, No, pero sei escuchas eu quen é, escuchas ti. sei quen Ah, é. vale. Pero sei quen é, non que sexa eu. Non, por favor. Por favor. Por certo, había unha pregunta que quería facer, que pasa que como nunca escribo guión, logo non me, pero agora que me acabo de acordar, que tal Troy? Ben, está pois maior. Está pero maior, ben. non? 12 anos ten o meu Troi, can, é o base que teño. Ah, sí, bueno, para toda a xente que mellor non o saiba, que ten Sí. un can que é un Basset Hound. Claro, ¿no? é un base. Vamos, Para de quen francés. imagine o can Un das rastreator. orellas, un rastreator. Pero coas non se pode orellas dicir longas. marcas, perdón. No. Un explorador. Un explorador, un explorador. Como É moi Dr. boiño. Livingstone, supoño. Outro Sí. día vin unha story que colgabas, creo que foi, non sei se foi xusto o domingo pasado, este que estamos, no que creo que estabas paseando e dicías, sí. a esta velocidade a que imos xa Sí. con moi paseniñamente, porque xa, claro, tampouco Claro. hai que facer excesos. Eu falaba de slow life, que está como tan de moda, isto de ir, slow life, todo moi lento, digo, pero é que isto é moi very slow life, porque o can... Pero bueno, ven. No De momento ben, ten hernias, artrosis, estas cousiñas. Bueno, da idade, pero bueno, Pero bueno. que siga aí, pois nos tamén alegramos. Para min é unha alegría, non quero pensar en nada No, non máis. pensemos, no, por favor. non Pero pensemos. sí, fainos moi felices a toda a familia. Pois Meus iso- pais están enamorados do can. Pois iso está guai, por certo, que hai que dicir tamén que este ano houve en Twitter comentarios esta semana sobre a presenza de Lucía Rodríguez neste programa e hai xente que viña o mellor a vernos cando tiñamos público en directo, que todo volverá, e agora non podemos, e dicía, claro, seguro que trae que leva unha bica que non sei por que o din, porque eu non podo tomala, porque de todo o mundo e Vox Populi, pa xente deste programa, que eu son celíaco, Sí. pero hoxe non sei se sabedes, pero Lucía Rodríguez
volveu traer esa Vica Malena que está desvendo nas mans da nosa azafata Fran Rodríguez. Grande. Bravo, Vica Malena. Bueno, trouxo Vica Malena e que hai que dar as grazas a Malena, A mamá Malena. a mamá Malena, Sí. porque trouxo tamén unhas galletas pensando en min, que isto é maravilloso. Qué bonito. Unhas Gluten galletas de free, amêndoa. Que iso da gusto vela, vou mandarlle un bico grande Mándalle un biquiño, mira, mamá. dalle un bico ti físicamente cando a vexas, eu mando dende a radio un bico grandísimo para mamá Malena, Moitas porque gracias. un aplauso para ela por traernos que ademais van disfrutar. Mira ti, a mí non me gusta dicir que son boa persoa, pero mira ti que boa persoa que van disfrutar outros, quero dicir eu. Bueno, o resto do equipo tamén merece. o de, un cachiño. bueno, xa veremos. No. sí que merece. No, moitísimas grazas. Sempre Mandou unha traes- mamá, que o sepas, Que bueno, non, xa mo Cando lle dixetes dixen que eras antes. celíaco, foi cando dixo, ai, pois teño que meter unhas galletas destas de amêndoa para que poda comer el. Que maja, que Entón, maja. claro. Pois bicazos grandísimos Moitos bicos para e mamá bicas. Malena. Chega o momento que estábamos agardando neste programa. Dixemos antes que tiñamos algo pendente porque Fernando Requerre leva 4 temporadas connosco. É un dos membros fundadores deste Un chollo. referente. Sí, agora xa é un referente millennial. Este ano, no cuarto programa, aínda eu que son o director, e se supón que os directores temos clarísimo o contido dos programas, aínda non sei que está tentando propoñer nesta tempada Fernando Requerre. Pero me dixo, quieto, porque hoxe teño un notición. Que non poña nin música nin sintonía. Entón, agarda aquí connosco, Lucía, estás connosco durante todo o programa. Claro. Imos ver que nos quere contar Fernando Requerre. Que pasa? Bueno, é que agora tiña todo tan preparado, pero claro, estou co detate a voltas. Quedei co detate a voltas e quedei flaseado. Bueno, deixate en paz, por favor, non nos Peor busquemos, que do el, tamén cho Sempre hai digo. algo, sempre hai algo. non nos sempre hai busquemos máis problemas. No, pero- Imos centrarnos, por favor. Bueno, de que vai o conto? No, a Por ver, favor, eu céntrate. sei que quero pedir perdón á audiencia deste programa. Porque A que sexa. non, perdoa, a que sexa non. Temos unha audiencia Moi fiel, que é maravillosa, moi fiel, que nos fixo Ui, tan fiel. unha semana máis o podcast máis descargado da web da Radio Galega, polo tanto, levamos unha Moi ben. temporada 4 de éxito tras éxito, xa chegará o golpazo, pero mentres tanto, pois mira que alegres estamos. Bueno, o difícil dicían que era manterse, pois non nos Aí estamos está, facendo aí está. mal. Bueno, Agora é mellor como despois deste cas comentario dietas. zasca, sabes? Pero Pero como cas dietas, o difícil é manterse. efectivamente, sobre todo as de cervexa. Bueno, contanos entón. Bueno, entón, quero pedir perdón porque, a ver, as cousas como son, é o cuarto programa xa. Fernando, por que ves vestido de repoñedor de ferretería? Veño de... Podemos explicar, o sea, en plan gorra azul, chaleco, o sea, chaqueta, camisa Camisinha, azul. bueno, igual, nada, Eso, parece repoñedor dunha Oxe, que tenda destas algo. de ferretería. Hoxe ven como suaviño, como Sí, un non pouco entendo a que ven este outfit. como É que está humilde. pensando na semana pasada. Baixei un pouco. Non entendo o outfit, porque o da semana pasada, cuidadiño, Bueno, creou escola, eu penso No, que... é que- Perdón, revolucionou Sí, sí. o O mundo do concurso. A linguaxe radiofónica foi Desde logo. revolucionada. Audiovisual, de feito- Se alguén non escoitou isto, por favor, mira que nunca recomendamos o noso, No, pero de feito, Sí. termina, Carlos. Non, porque teño unha información simplemente exclusiva. quero dicir que a xente que non o escoitou que vaya ao podcast da semana pasada, por favor. Bueno, pues nada. Vos, se non o escoitastes, escoitade aínda que sexa soamente dende a metade do programa ata o final, porque é unha nova forma, un novo xeito de facer radio. Eu É un teño prisma aquí, diferente. teño aquí whatsapps do presidente dos premios Ondas dicíndome que entregan as armas e poñen actitudes. A única mágoa é que non me deu tempo outro ano a presentar a candidatura. A radio tal e como se entendía ata agora, Non. morreu. Outra cousa. A partir de agora van a ser os premios Fernando Eu Requerre. tamén, moi eu tamén quería pedirlle perdón a Fernando, igual porque igual estive un pouquiño duro en estas semanas pasadas, pero claro, a ver, nos buscamos unha fórmula de éxito nesa búsqueda o teu papel como ponte interxeracional é moi importante, Fernando. Eu sei, Por eso exiximos un pouco máis de ti do que exiximos, por exemplo, de Pepe. Sí, que xa sabemos que non podo dar máis. Que, bueno, son unha persona en rehabilitación, pues mira, xa Non, subvención pero- o programa, pues Eu carrileo o programa, sin Non, problema. aparte se o digo o director de contidos que dicir quen son eu para dicir absolutamente nada. Non, e respondendo a esa chamada, por fin
esta semana vou sacar adiante o nome da sección. Bueno, home, pues vas, mira, algo. vas sacar adiante seguro o nome da sección. Hoxe non nos imos de aquí. Inda que veña... quen no. viña despois? Espera, esta frase indica que aínda non non o nos temos. imos. No, claro. É que A non ver. o tes aínda. A ver, cada un ten como... Ainda estamos cos corchetes. Estamos en hora... Estamos en hora de traballo. Ah, As vale, miñas horas de claro. traballo son aquí, a ver. Vale. Sí. No, niso Pero tes esta razón. semana tive unha revelación Sí? Bueno. que foi... revelouseme. Iba eu por onde vivo eu por Cuntis. Sí. E revelouseme o meu animal totémico, que é a cabra de Kashmir. A cabra de Kashmir. Ti coñecías, Es que Kashmir Lucía, ten unha veciña es que tedes coñecedora da cabra de Kashmir. Non, pensaba que era unha ovella. Ten moito... Unha veciña. Unha Se cabra, chama unha Mari cabra. Kashmir. Ten moito que ver comigo a cabra de Kashmir. Vou ler o que apuntei. Vive moi lonxe. Sí. Vendo Himalaya, a cabra de Kashmir. Pero apareceu a cabra no teu camiño. Sí. Como Obi-Wan. Eu o sábado pola noite. Sí. Bueno, tiven aí unhas cousas. Ah, Entón fun a dar unha volta por ali por preto da miña casa, que hai unha granxa de avestruces. Dixen, vou a ver se pesco un avestruz. Que xa pescar un avestruz é un pescar? é un concepto, Se bueno, as igual. avestruces non nadan. E de repente apareceuseme como unha cabra de Kashmir. a ver, ibas a pescar un avestruz Sí. e apareceu unha cabra de Sí, Kashmir. unha capra Ircus, que se chama. Vale. Que xa me fixo gracia porque Ircus é casi como circus. Pois mira, como a mí que soy un pouco así de circo. E dixe, nada, entón ten cornos, que eso xa non me gustou. Ah, Porque dixen, a ver se vai a ser o meu animal totémico e quere decirme algo. Co rollo dos cornos, eso non me molou. Pero despois empecé a hilar e dixen, claro, é unha cabra que cheira mal, que me pasa a mí ás veces, pero que alá, os cartos é valiosa. É valiosa, como a min. Pero- Porque eu teño algo por dentro que é valioso. Pero neste caso, na cabra está por fora, que é o pelo. Sí, bueno, pero é un animal totémico, tampouco... Vale. A ver, estades me dicindo que fun... decir que é reversible. Estades Ten me que dicindo ser que unha- fun a acender unha cámara, volvín e aínda non temos a que entrada ser- da Entón, sección. pero Cheira mal, pero- podería ser o diaño tamén. Tal e como describes, cornos... A ver, non metas metades máis máis morcillas significado, porque senón non Bueno, acaba. o tema. Entón, como que cheira mal, pero ten cash, ten diñeiro aí. Kashmir tamén. Kashmir, vale. Claro, aí ten todo, ¿no? Sí, entón, sí. Voulle chamar a sección. Eu sempre entendo a túa sección como 5 minutos entrando nela, Teño pero xa, cheira Kashmir. Dixen, cheira Kashmir. ese é o título da sección. A título da sección é cheira Kashmir. Cheira a Porque Kashmir. cheira mal, pero con billes detrás. Cheira a E Kashmir. fixen unha sintonía que desflipar. Como que fixeches unha Fixen sintonía? unha sintonía que de feito mandeiche a ti. E ti a fin. Pero non mates a maxia da radio porque estaba facéndome como sorprendido. Poder decir que a gravaches nos estudios Universal, Claro. producida por Eminem. Estaba un pouquiño Entón, saturada. pero podemos- Universal. Non lo grabo, pero bueno. O técnico de son non Entón, estaba... en vez de nos estudios Universal, nos estudios local. Local. Como imos de local. tempo? Carlos, como imos de tempo? Que, Porque se imos ben, a ver. preséntasme e fago a sección. Digoche unha cousa, faltan aproximadamente como uns 15 minutos para que sexa sexa que O sea, preséntasme- aínda ten que ir Pepe. Digoche. Preséntasme e fago rápido a sección. Ah, vale, que che presento outra vez. Ti, como sempre fas ti, Fernando Requerre, Cheira Kashmir. Eu non Entón, falo así. Metes asinto e arranco. Vale, moi ben. Veña, Vale. Pero este ano non me presento eu, Xa non me presento eu. Xa evolucionei, xa non me presento eu. Xa son alguén importante. Que falen de mí. Falade de mí, home. Vale. Preséntame, Carlos. Estás pini. Adiante, Carlos. Carlos Tresandí presentándome a mí. Adiante, Carlos. Ti presentando, o sea... Bueno, igual, deixa. Estamos revolucionando. Adiante, de novo Carlos. A la invasión Preséntame, radiofónica. Carlos. Fallos coros, Pepe. Con todos vos chega o momento que estaba desagardando porque é a quenda que poñome nervioso. Sí. De Fernando Requerre. Cheira Kashmir, Requerre non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir,
non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a cheira Kashmir. R que R non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar. No, a ver, tes que empezar a aprender que hai que baixar as sintonías cando acaba un compás ou algo, non no medio de nada. Iso é anticlimático. Que guai o que? Esta sí, ¿no? Por aí sí, Esta ¿no? está ben, dadelle un aplauso polo esforzo, vai. bravo. Sí, señor, vai. Claro que sí. Xa temos nome. Cheira a Iso. Kashmir. Ahora, bueno, ahora hai que saber de que vai. Bueno, ao mellor esta semana non temos tempo. Non será, A hoxe semana non será. a semana era a presentación. Xa me dou cun canto nos dentes. con A isto, ver, xa. Temos sección. Hai que ter en conta que hoxe temos fixo o traballo de elaborar a sintonía. Home, Vale, entón tampouco é pedirlle máis o rapaz. home, Estivo como ben. queiras. Queres facer algo? Non, No. podes facelo. Deixoche 4 minutiños, pero non máis, Que tiña unha historia guai, pero... Bueno, a ver, vale, sigue, conta. No. A ver, conta, pero cortoche senón, Dalle. Teño un primo, Tes un curmán, vale. un curmán, perdón, sí, que é piña. Que traballa contigo na ferretería. Que é piña. Teño un curmán que é piña. E contoume unha historia. Pero piña Piña, sí. Pero piña dun pino ou piña dun... Piña tropical. Vale. Porque as piñas tropicais son moi ofendiditas, Sí. Esta foi unha piña, foi a un congreso de piñas. E comezou ananas e ananos. É que preferimos que nos chamedes froita pequena. Bueno, isto xa si de Sí, estás moi ben, estás no teu punto. É humor de fruteiros. É humor de claro. Sí. O mellor non o entendedes porque claro. Seguro que na casa hai moitos Sí. fruteiros No, que están rindo os de- neste momento. Es que as piñas... No, é que... pasado no congreso de... Cuidado, No, é que este os era de unha frutasol, están polo chan agora que mesmo esta nas era un- casas. Esta era unha piña moi alborotadora, Era Ah. moi alborotadora e non debería serlo, porque as mesmas piñas son moi racistas. E as piñas, como ben dicía Pepe, as piñas de piñeiro tratan as mal e chamanlle piñas negras. E usan a P-word. Chamanlle, hey, ti, piñer. What's up, piñer? Iso fan as piñas negras, coas piñas negras. Fan iso. E esta piña, puxo un anuncio. Sí. Puxo un anuncio no periódico, esta piña. Esta piña díxolle a unha piña negra: ti, que ainda non baixache destos árbores. Eso lle dixo unha piña negra. E despois, vai a ti e pon un anuncio no periódico. E sabedes que puxo nese anuncio no periódico? Vou vos contar esta historia. Que anuncio? Sabedes que anuncio puxo esta piña? Puxo un anuncio no periódico, Esta piña, que era tan ofendidita esta piña. Sabedes o que puxo no periódico? Que estaba cansado da súa muller. Porque levaban moito tempo xuntos. Como unha cinta gastada da miña canción favorita. Así que esta piña, mentras dormía, lía o periódico na cama. En a sección de anuncios persoais leo esta carta. Se chego esta piña colada. Ai, un pouco piña. Esta piña recibiu unha resposta. E sabedes que? Sabedes que esta piña, o piñón que lle contestou, tiña ese pelo puntas piñas. Era o piñón dos que non te debes achegar, pero non podes evitalo. E a piña e o piñón fixeron piña. El era inglés e chamáballe a miña mazá de piñeiro pineapple. Ela sorría ensinándolle todos os piños. E a piña, incluso dentro do seu adulterio, soñaba con ter fillos con ese piñón e falaban dos nomes que terían eses fillos. Ana? Nah. Fixeron buceo xuntos e foi unha piña debaixo do mar. Un día de festa coñeceron un sapo, foderon nel facendo un trío, quedaron ela preñada e tiveron unha rá piña. Funderon un camping e chamaronlle Camping Camp Piña. Pero todo soño, incluso dunha piña, ten que terminar un día. Non teño final para o... Sube ya piña colada. A revolución da linguaxe radiofónica Fernando RQR. Nunca entenderei unha das súas seccións. 4 anos, 4. Eu sempre lle dou unha oportunidade e digo, a seguinte semana vou entendelo, pero mellor non, pero que resulta que non o mellor isto está petando, hai unha fenda interxeracional que non lo comprendo. Eu creo que hai unha fenda interdimensional.
Bueno, gustoume moito este momento. Sí. Pensei como un fruteiro que lle cortaba a cabelleira como un Cherokee, pero tampouco encaixaba ben. Claro. Bueno, non, ti segue intentando. Segue pa diante. En algún momento chegarás a bo porto. Nos estamos moi contentos de terte, aínda que sexa como un exercicio de rehabilitación. Pero non pasa nada. Imos darlle paso á sección que moitos están agardando, porque hoxe sí, amigos, temos consulta no CCC. ¡Grande, Pepe! ¡Bravo! ¡Oye aí o teléfono! ¿Qué sabes? Cale a miña cámara, Carlos. Pois mira, esta, vale? Vouche dar esta, vale? Sí, vale. Lembramos a nosa audiencia, transmedia, que dicir que nos escoita a través da Radio Galega, a través do podcast que se pode descargar na páxina da Radio Galega ou a través da nosa canle de YouTube e outras redes sociais onde nos podedes ver que existe un teléfono de verdade o que podes mandar WhatsApp, que é o 604-02-9957. Creo que o dixen ben, verdad? Sí, E 04, ademais 02. están os rapaces, os nosos community managers poñendo por debaixo, aquí están alá en Silicon Valley agora mesmo escribindo, poñendo nosos printers en directo, porque isto é riguroso directo. 604-02-9957 e para que se vexa que o teléfono oficial, pantalla de desbloqueo como que non? Home, como ten que ser, moi ben. Temos aquí fotos de chavalas, no, como que non. Isto, Moi ben. porque agora sabes que pechei o Tinder, entón xa estou full time co teléfono de como que non. Se vedes que Pepe hoxe está revolucionado e que merquei un Monster, Sí, é ben fatal hoxe. Temos que contar porque eu acabo de sair fai escasos minutos do Malicia Noticias. Sí, claro. Tiven que parar en Caldas a recoller a Fernando, que saía da ferretería. O meu outro traballo, claro. E viñamos así medio amodorrados e tal, porque pues, é de noite. Claro. Xa casi eran as 12. E dixeme, vouche dar isto, unha bebida que xa verás moi ben. Isto é o bo. Non a tomedes porque creo que vou a botar sin dormir, creo que unha semana. Porque Outra máis. foi a mestura entre o Monster e os cacahuetes con miel. Con mel. Con mel. Sal e mel, todo xunto. Entón, a Bueno, combinación en fin. explosiva. Teño os triglicéridos, o colesterol e o pulso polas nubes. Ben. Moi ben, pois nada, estupendo. Pois Carlos, podo facer xa, vou a quedar aquí xa hasta 3 ou 4 semanas máis sin moverme da silla porque estou a tope. Aguantando. Estou a tope. Vale. Monster, ben. Bueno, se queres escoitamos. Sí, pero que nos manda xente consultas, audios, vídeos, por favor, mandádenos ao noso 604-02-9957. Mira, aquí. marca o aí abaixo. Marca aí abaixo. Aí Aí. 604-02-9957, mandádenos, interactuade con nós, porque sempre é bonito ter unha resposta da audiencia. E temos consultorio, xe vamos a escoitar, neste caso, unha nota de audio. Sí, bueno, pois Pini, cando queiras, dámoslle a nota. Vou tomar nota na miña libreta imaginaria, que onde anoto as cousas que me importan unha merda. Dalle, Pini, dalle. Moi boas, amigas e amigos do Como que non Radio. Imagino que pola miña voz xa sabedes quen son. Nin idea. E sobre todo como me chamo. Para os ointes da Radio Galega que escoitan por primeira vez o programa, teño que dicir que é a primeira vez nesta T4 que mando unha nota de voz. Pero que con esta xa van 7 en total. O sea, no que leva este programa na Radio Galega, xa van 7 veces que mando unha nota de voz ou un vídeo. E o primeiro, que boto vos moitísimo de menos e desexo estar con vos con Lagulet rindo e pasando ben dentro de pouco. A ver se hai sorte. Capelán, ao tema. Eso. Esta mañán fui coller o meu coche con tan mala sorte de que me atopei o retrovisor no chan e o espello non estaba. Xa roubaronme o espello do retrovisor. Despois de ir ao desguace a por un retrovisor novo, teño o problema que non sei poñer un retrovisor. Pepe, que lle pides? Son así, o sea, non sei poñer unha radio, non sei poñer un retrovisor, non sei. Por iso te estou chamando. Cal sería o mellor método para colocar un retrovisor? E sobre todo, un método que sexa legal, porque eu vexo moitos coches que teñen o retrovisor pegado con celo, con cinta americana, con lotite, e iso non sei se chega a ser legal. Iso, cal sería o mellor método? E atención, queridas e queridos ointes do Como que non, gustaríame facer público un tema entre Pepe Capelán e máis eu. Hai meses lle dixen a Capelán que se conseguía chegar a 3.500 seguidores en Instagram, eu pagaballe unha cea como a que tivo con Patri Leirós no mes de marzo. Pero así que está pasando? Que
Queda dito de forma pública. Se chega Pepe Capelán a 3.500 seguidores en Instagram, eu lle pago unha cea como a que tivo con Patri. Iso sí, empanada de outra cousa que non leve queixo, que senón temos un disgusto. Pois iso, a miña séptima consulta, a primeira tempada. Moitas grazas, unha aperta. Nada, home, hasta outro día, gracias. Claro que sí. Voy a dar un aplauso porque case nos fixo unha sección el sol. Concreto, concreto, Andrés, como a sempre. Teño tempo para contestar por alusións. Pois mira, aínda que non o creas, sí. Bueno, non te tires moito tempo, no, pero en primeiro lugar vamos a decir este rapaz, creo que como dixo que se chamaba Andrés, creo que non o dixo, pero é Andrés, porque se escribiu sempre Andrés, veces. en primeiro lugar agradecería para vindeiras consultas tanto para ti como para outros ointes, por favor, despegadevos do micro. Como se foras o doutor Zoiber de Futurama. Tentade non chamar durante un terremoto, por exemplo, iso sempre está ben. Sí. Entón, ben, afortunadamente entendeuse, pero claro, se empregas moito o P e o B, pues entón, moi ben, en primeiro lugar, retrovisor, no chan, espello, bueno, Andrés, que queres que che diga, meu rei? Cambia de barrio, xa te avisei porque lle roubaron ya radio. Cambia de barrio, muchacho, porque están che mandando sinais e ti parece ser que non as das collido. Non, entón, cambia de barrio. Método para cambiar un retrovisor, para poñer un retrovisor. Eu recomendaríache que lle houberas dito o do desguace, como eu sabía. E senón, mira, por que non vas e fas ti o mismo? Roubas un coche enteiro que xa trae os dous retrovisores e quítaste de problemas. Pois mira. Entendes? Pídelle consello a alguén do teu barrio que vexas intentando roubarche a radio, non? E dixe, oye, mira, por que non me ensinas a roubar un coche? Por exemplo, coche enteiro e así trae todo, retrovisores, radio, asientos, volante, etcétera. Sería o mesmo, Pepe? O sería o mesmo da radio e o do retrovisor? No, porque como din os ladróns, entre bomberos non nos pisemos la manguera. Os que van a radios, é outro mercado. O mercado do retrovisor, agora estrase traballando moito o mercado do retrovisor. Entón, ese sería o meu consello, Andrés. Logo, método ilegal, a cinta americana e o lotite non son ilegais. Podelos mercar en calquera tenda. Eu creo que se refería a que se vas o mellor pola estrada cun retrovisor trincado con cinta americana e tal, e parache a Guardia Civil, o mellor... Non sei como de permisiva é a Garda Civil da Estrada, pero en Vigo creo que fan a vista gorda. Sí, bueno, non hai problema. A Garda Civil ademais en Vigo, a zona da Estrada, Caldas e Cuntis sí que son bastante tal, pero un saúdo para todos os que estean de patrulla. Para todos. Nada, e xa para rematar, vou a decir que a data na que estamos hoxe estou a moi poucos seguidores de acadar os 3.500 euros. 3.500 seguidores. Bueno, e euros tamén, porque vou cobrar polo programa de hoxe. 3.000. É dicir, de verdade, Andrés, moitísimas gracias por convidarme a outra cea como a que tiven. Entón, Patri Leiros, vaite preparando, porque para a semana que ven convídanos a Andrés a outra cea. Pues nada, en fin, maravilloso. Pareceme maravilloso. Mira, eu teño que ir tamén a tocar No, mariachi. el dixo unha cea, o sea que vos escoitaste, dixo, convido a unha cea como a que tuvo con Patri. Entón, Patri, sei que estás escoitando isto porque é seguidora do programa. Convídanos, Andrés, a outra cea, pero xa sin empanada de queixo. Deixádeme que despida porque estamos rematando o programa. Lucía, perdón porque ao final, a semana que ven temos tantas cousas para ti. Sí, esta semana non tivemos moito tempo, pero non te preocupes porque a semana que ven temos un concurso, temos tantas cousas. Sí, non te preocupes, tranquila. Grazas estivo Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Fran Rodríguez na nosa dirección de contidos, Pepe Capelán, Fernando RQR. Marchamos porque xa case estamos a piques de que dea a unha. Pero marchamos hoxe cunha nova convidada musical que vai poñer a nota nunca mellor dito, do, re, mi, non sei exactamente cal, vai mesturar unhas cantas e imos disfrutar coa voz e a música de Taisuki. ¡Bravo! De fantasmas paseando en cada dirección sin saber cómo es su propia cara, haciendo caretas de ficción.
dado su mejor sonrisa, disfrazando falsa humildad. Hay abrazos que son puñaladas en su mundo teatral. Cada día en un lugar nace un nuevo vals, cada cual en su rincón fingiendo admiración. En su baile fantasmal ocultan la verdad. Cautiverio en soledad por miedo a fracasar. Se alimentan de los sueños rotos, de los que han dejado de correr. Van subiendo en una falsa cima con cuerpos bajo sus pies. Egos fríos donde no hay bondad, un rostro ciego en el espejo, la pantomima de una antigua vida que se ha olvidado de amar. Cada día en un lugar nace un nuevo vals, cada cual en su rincón fingiendo admiración. En su baile fantasmal ocultan la verdad. Cautiverio en soledad por miedo a fracasar. Telarañas de pasión confunden su razón, subastando humanidad para deslumbrar. Otros temen regresar y ver su realidad. Con dudosa decisión cambiar su dirección. ¡Bravo!